Comezo a traballar no ano 2002 internacionalmente en Mozambique, no Festival de Agosto. Ali coñezo a moitos creadores e creadoras da Lusitania, sobre todo portugueses, que me abren despois a porta e a oportunidade de traballar en teatros como o Teatro Acer de Tondela, no que dirixín un espectáculo que conmemoraba os seus 30 anos. Eu non tiña 30 anos, faltábame aínda moitos anos para cumplir 30 anos. En Portugal aprendín o xeito colaborativo de producir teatro e tamén traballar creativamente a partir de residencias artísticas. Cando fundo no ano 2007 a Compañía Voadora como plataforma de creación artística con sede en Compostela, pero con vontade de traballar internacionalmente, aplicamos moito do que aprendíamos en Portugal anteriormente. Cando imos por outros países, destacan moito de nós a nosa retranca, o noso xeito de facer, que comparan moito co humor inglés, e tamén o noso xeito de relacionarnos cos equipos, poñendo a vida no centro, que eu penso que é unha característica moi esencial das mulleres galegas.